O conselleiro de Emprego destacou a firma ribeirense Frouma como un exemplo de sostibilidade e innovación. É unha iniciativa que reutiliza a madeira de bateas das rías galegas para crear mobles de deseño. O polígono industrial de Xarás, en Ribeira, agocha dende 2022 unha das empresas que ven a pegar forte no sector do deseño e da carpintería. Frouma Atlantic Wood naceu hai 2 anos e xa o pasado 2023 foi galardoada co Premio Artesanía de Galicia 2023. Esta mañá, o conselleiro de Emprego, José González, coñeceu como traballa esta empresa encabezada por Fran Millán e que está centrada no deseño e elaboración de mobles a partir da reciclaxe de madeira de bateas procedentes das rías galegas. Simbólico ser capaz de recuperar unha madeira, estábamos falando de eucalipto procedente de bateas galegas para facer pezas de mueblería pois absolutamente espectaculares. Eu diría que con un diseño ao nivel de calquera diseñador e de calquer peza de mueblería pois dos comercios máis caros que podamos atopar en calquera parte do mundo. E iso é unha demostración dunha marca moi potente que temos en Galicia, que é a Artesanía de Galicia. Hai un apoio decidido por parte da Xunta nesa marca, pero sobre todo porque creemos no noso territorio, creemos nos nosos artesáns e creemos na capacidade que temos de comercializar eses produtos. Unha iniciativa na que afirma se conxuga a artesanía e a recuperación dun oficio tradicional como é a carpintería. Tanto a artesanía de Galicia como todo o bo facer dos nosos artesáns, pois é algo que temos que poñer en moito valor, porque ademais reflíquete tamén a marca Galicia e permite que podamos levar os nosos produtos a calquera parte do mundo e poder presumir deles. A especialidade de Frouma é facer todo tipo de mobiliario de deseño con bateas das rías galegas. Recuperamos a madeira despois de 25 ou 30 anos no mar e despois de moito traballo sempre dándolle ese punto que é diferencial do deseño, pois convertímolo en pezas totalmente atemporais. Temos como 2 liñas de negocio principais. Unha, pois as nosas pezas, os nosos deseños, a nosa colección, por decirlo así, e outra, pois tamén pezas máis a medida, sempre pois colaborando moito con estudios de interiorismo, arquitectura, o sector contract, pero bueno, todas as nosas pezas ao final, como é un traballo artesán, non é unha cadena produtiva, son personalizables. Unha das súas creacións, chamada Norai, foi a vencedora dos Premios de Artesanía 2023. É unha lámpada, é un taburete, é unha peza versátil, multifuncional, porque pódese utilizar para as dúas cousas. Está inspirada pois nos morróns dos portos galegos, non, onde se amarran as embarcacións. Entonces, pois leva unha pantalla de rede, tamén recuperada dun barco do cerco, é toda feita con madeira de batea recuperada, casi toda a totalidade dos materiais son recuperados. E poderase ver en Crea Fogar, unha iniciativa de marcas galegas que se desenvolverá en Santiago neste mes de setembro. Millán sinala que en Frouma traballan tamén pola sostibilidade. Eu creo que non hai nada máis sostible que as pezas de calidade. O sea, cando ti tes unha peza que che pode durar toda a vida se ti queres, máis sostible que eso non o hai. Despois ti poderá cambiar por gustos, por usos, o que queiras, pero por calidade vai durar. Entón eu creo que, nós non vamos a competir con grandes cadenas, o concepto non é ese, pero sí que temos un produto de calidade, con deseño, e que, sobre todo, ten unha historia da nosa identidade. Algo que tamén quere poñer en valor. A visita tamén acudiu o alcalde ribeirense, Luis Pérez Barral, quen enxalzou o proxecto que está a desenvolver Millán. Como un artesán de Ribeira é capaz de darlle vida a unha madeira de batea que xa estivo durante moitos anos no mar e, por tanto, reconverte esa madeira que iba a ser desbotada en un produto de alta calidade que pode estar en calquera fogar de calquera persoa de Galiza ou fora deste país. Sabemos, ademais, que Fran conta unha historia ligada ao noso concello, ás nosas rías, onde se conta que esa madeira veu do mar